Isto xurdiu alá por o ano, creo que por o 2016 foi. Bueno, nos xuntamos aí un grupo de amigos e bueno, decidimos, digo, por que non vamos facer unha bodeguiña xa que ti che gusta tanto, bueno, se foron os meus socios que me dixeron, xa que ti che gusta tanto o tema do viño e che gusta vivir ali na aldea, por que non facer unha pequena bodega e sacar un viño ao mercado, e así xurdiu un pouquiño o tema este. A miña familia xa tiña viñas, entón, pois, bueno, xa dispoñíamos de terreos e tal. O único que fixemos foi plantar esta nova viña para facer un pouquiño de blanco. Bueno, hectáreas, si agora contamos esta, que ten 17.000 metros cuadrados, pois abaixo teremos cerca de 2 hectáreas, mas esta, pois, non sei, non chegamos ás 4 hectáreas. Yo manexo, exceptuando esta, que podemos ainda meter o trator para desbrozar, e as ovellas que andan por aí, que tamén desbrozan e abonan un pouquiño, o resto, pois, desbroza a mao. Abaixo son pequenas parcelas, o que abaixo as que van todas enterradas son pequenas parcelas, decir, ao mellor teño unhas 20 parcelas, e son todas pequenas, e hai variedades por de todo tipo. A maioría é mencía, sí que é verdad, pero logo ten outras sousón, ten contras caíño tinto, ten contras merenzao, encontras garnacha tintorera, encontras tamén... Eu teño unha variedade que, por certo, pois non ma teñen admitida no Consello Regulador, concretamente unha viña que leva plantada, replantada, 130 anos, e leva unha variedade que se chama Mandó, que tampouco está admitida no Consello Regulador. Hai un pouquiño de todo. Logo aquí nesta viña plantamos godello, e hai un pouquiño de blanco lexítimo tamén. E logo teño outra viña tamén aí máis abaixo, que está plantada con un pouco de treixador. Mira que eu son anti-subvencións e ante todas estas historias, pero como non sei se a Xunta, o Goberno Central ou ayuntamientos, non sei, como non tomen un pouquiño man e axuden un pouquiño a manter un pouco o paisaxe, isto, cando se acabe esta generación, que isto tardará como moito 10 anos, isto queda, a mitad queda abandonado por eso. Porque ademais están pagando moi pouquiño viño, están pagando moi pouquiño as uvas, e bueno, isto non é Castilla, sabes, isto aquí ten que ser todo manual. Bueno, nesta que sí, que a mellor podes meter o trator e tal, pero aí abaixo totalmente inviable. Eu, de feito, teño algunha viña con 85% de desnivel, xa me dirás tú, en terrazas, e aí, como podes ver aí, maquinaria ninguna. A solución pasa por facer viños de moi boa calidad, reducir as producións, e volvo cho de antes, é unha pequena axuda, porque senón non vai ser viable. Bueno, as principales dificultades que non encontras mão de obra, é complicadísimo, porque estamos a uns 17-18 kilómetros de Monforte, non hai nadie que enche veña, aquí moi complicado. Entonces, pois, fague un pouco todo o traballo, tens que facer o traballo de campo, o traballo de bodega, bueno, teño axuda dun enólogo, claro está, pero sí que é verdad que incluso para unha bodega pequena como esta, un solo é moito traballo. No tema do Consello Regulador, sí que a verdad que non estamos moi contentos, de verdad que non. Non é cuestión de criticar, ni moito menos, pero sí que é verdad que axudas non che facilitan nada. É un organismo sancionador, en vez de estar para axudar, o que che van é para sancionar. E logo despois non entendes moi ben, como por exemplo eu che contaba antes o tema da viña esta. Dices tú, pero a ver, estamos a 150 metros da viña máis alta aí dos cañós, con vistas aos cañós, boa orientación, e máis altura que o que lle convén ao viño blanco agora, para que sea un poquinho máis fresco e tal. E me dicen, no, é que non reúne as condicións porque resulta que aí nunca houbo viña, pero, a ver, nunca houbo viña, tú que sabes, hai 150 anos houbo aquí viña ou non? E despois, cando ves por aí, non sei, ves aí por Quiroga, ali na serra, e ves por aí, e resulta que lle entraron dentro, que admiten dentro do Consello Regulador, non ten moito xeito, a verdad. Sobre todo nun puliño como este que está prácticamente abandonado. Pero bueno, ese un pouco a queixa, Si é certo que hai bastantes ataques de bildeo e de oirion e tal, casi todos os anos, sí que é verdad. Eu sempre lle apoño porque antes me decían os meus pais que abaixo que non había, se daban unha mau de sulfato, como moito dúas,
sulfato aquila en pedra que se daba, algo de azufre e nada máis. É verdad que non había auga embalsada como hai agora, e agora hai moita máis niebla que había antes e tal, e sí que damos un pouquiño máis. Pero tampouco te creas, é unha zona que con 5 maos de sulfato pasas, o que facemos é tinto, facemos tinto xoven e tinto barrica, e tinto de parcela. Entonces, pois, o tinto xoven, bueno, os viños aquí da Mancía, como é terra con bastante pizarra, pois son viños potentes, tanto xoven como barrica, son viños con graduacións de 14 para arriba, viños moi potentes, nada que se pareza un pouquiño, como nos dicen por aí adiante, os viños gallegos, os de Mencía, sempre dicen viños con pouca capa e moita acidez, pois estes non. Viños con non moita acidez e moita capa. Temos viños de parcela, digamos que collemos viños, escollemos un pouquiño a parcela que nos pareza a nós que é a máis adecuada para o viño en barrica, tampouco é que fagamos moito, mira, a colleita 2023 que temos agora que vai salir, pois fixemos 1200 e pico botellas de barrica, e fixemos un que chamamos a Cibro do Monxe, que é un viño de parcela, que fixemos 600 e pico botellas, e logo do xoven pois facemos alrededor entre 6.000, 7.000, que depende como veña un pouquiño o ano, tampouco é que fagamos unha cantidad excesiva. E agora empezaremos co tema do blanco. A min o que me gusta é que a xente que proba o viño que diga está bon o viño. Logo, os premios se che axudan a vender un pouquiño mellor, pois, bueno, benvidos sean, e se non, pois tampouco pasa nada.